O delegado territorial da Xunta anunciou a licitación das obras de substitución de carpinterías, reforma e substitución de cubertas de bestiarios e substitución do grupo térmico no pabillón polideportivo da Universidade Laboral eh, do cal, pois, como podemos observar, hai defectos estruturais importantes e eh, que non está mor facendo un uso que si faremos a partir da súa posta a disposición. É unha, unha obra importante de 470.000 euros por na que vamos a facer unha renovación de toda a carpintería metálica e da cuberta, o que nos vai dar, unha, a parte dunha mellora estrutural, tamén nos vai dar unha mellora dunha eficiencia energética, que é un dos grandes objetivos do, do plan de arquitectura pedagóxica no que levamos incidindo nos últimos meses dende de, de, educación, un plan con 190 millóns de euros para todo Galicia na que se incide preferentemente nun 40% como mínimo nesa eficiencia energética necesaria. O objetivo é que as instalacións estean operativas para o inicio do vindeiro curso no mes de setembro. O polideportivo estará a disposición non solo da comunidade educativa tamén da cidade. 23-24 unha obra que virá acompañada tamén como íamos anunciando data recientes pois pues, da mellora das tres pistas polideportivas exteriores e da mellora eh, paisajística, mellora natural de todo o recinto, un recinto de 10 hectáreas que como sabedes tiña problemas tamén estructurales, problemas coas coas árbores a eh, con, con enfermidades e na que vamos a facer unha plantación de 300 árbores, na que vamos a facer unha poda de seguridade e, e unha corta no momento en que o concello non lo, non lo permita, estamos esperando por eses esas autorizacións necesarias e imprescindibles para que este recinto se o que nos queremos, que é un espacio natural, derecer, pero un espacio seguro para que poida disfrutar del tanto a comunidade educativa como toda a cidade de Orense.